Para nós é realmente gratificante poder dedicar unha pequena homenaxe á radio que cumple estes días 90 anos da súa presencia en Compostela, cidade pioneira en Galicia, en incorporar este medio de comunicación tan importante para a vertebración do século XX en todo o mundo. A radio cubre un papel absolutamente fundamental. E para eso vamos a apoyarnos en dúas personas moi ligadas á emisora local, a Radio Galicia, que foi a primeira emisora que tivemos en Galicia. Asel Álvarez nos vai a falar un pouco da historia do nacemento desta emisora. Ele é autor dun libro publicado fai 10 anos sobre o nacemento de Radio Galicia. E hai da pena, recén xubilada e chea de enerxías para disfrutar da vida e contarnos toda a súa experiencia profesional, nos vai a facer unha valoración sobre o papel da radio na transición política e, ademais, sobre o futuro deste medio tan importante ainda. Por a miña banda, eu farei unha contextualización de como nace a radio, de como se articula este medio no mundo, non? E un pouco o papel que xoga realmente a radiodifusión dentro do que somos máis media. Realmente estamos ante o primeiro medio masivo de comunicación. O periódico ten outro tipo de comportamento. A radio realmente é o medio tecnolóxico, o primeiro gran medio tecnolóxico que facilita a chegada de eso que chamamos medios de comunicación masivos, porque en simultáneo e ao mesmo tempo son capaces de chegar a mesma mensaxe a milleiros de persoas. En todo caso, hai que recordar que a radio nace en Compostela un 15 de xaneiro de 1933, en plena república, e realmente esa chegada da radio se produce 13 anos despois de que en 1919 comence realmente o que é a radiodifusión europea, algo que como tal comeza nos Países Baixos, a primeira emisora que comeza a emitir en Europa. Tamén a chegada da radio a Galicia se produce 9 anos máis tarde das emisións estables na península, que realmente inicia a Radio de Barcelona en 1924. Por lo tanto, previamente houbera outras experiencias máis efímeras, como foi a Radio Ibérica en Madrid, unha experiencia que durou moi pouco, pero realmente como emisora realmente estable, que emite desde hai agora 99 anos, vai ser Radio de Barcelona na capital catalana. Hai que ter en conta que nese ano que se funda Radio Barcelona, en 1924, realmente xa funcionan en Estados Unidos 1.400 emisoras de radio. E o principal fabricante de aparatos de radio, a RCA, xa leva vendidos naquele momento 1 millón de receptores en Estados Unidos. Isto nos dá idea de como un medio nace cunha forza inusitada, porque realmente consiguen isto en menos de 6 anos de experiencia radiofónica. Por lo tanto, estamos realmente ante un acontecemento que podríamos decir que extraordinarios. Normalmente asociamos a radio a Marconi como inventor da radiodifusión, pero en realidade a radio é consecuencia dunha evolución tecnolóxica que ten moito que ver coa industrialización do século XIX, cos procesos de electrificación de moitos sectores productivos que se producen naquela época, e nesta evolución cabo medio radio non podemos esquecer o papel de personaxes como Samuel Morse, que en 1837 patenta o telégrafo con filos, de James Clerk Maxwell, que descubre o electromagnetismo en 1873, de Hertz, que anos máis tarde descubre a onda electromagnética,
do francés Édouard Ragni, que descubre a válvula, de Ferdinand Braun, que en 1909 comparte o Premio Nobel de Física con Marconi, xustamente por este invento que tan importante sería na evolución do século XX. Realmente, Marconi o que aporta, o que inventa, é o aparato de radio, é dicir, o receptor de radio. Pero realmente o proceso transmisivo da señal radiofónica é, como decía antes, un proceso moito máis longo. E, lóxicamente, tamén temos que ter en conta, xunto a Marconi, que non solamente inventa, sino que fabrica aparatos de radio, o papel de dúas grandes empresas, de Forest en América e Telefunken en Alemania, impulsada directamente por o goberno alemán y con un papel de iniciativa pública muy importante para la difusión de este invento. De todas formas, casi ningún invento sirve para os cometidos nos que pensaba o seu creador, e na radio pasa exactamente o mesmo. Ninguén imaginou o papel da radio como medio de masas, sino máis ben como un sistema de intercomunicación pensado fundamentalmente para o sector naval, para os barcos que navegaban polos océanos e tamén para as comunicacións militares e para comunicar os avións ca terra. Pero acontecementos como o naufraxio do Titanic en 1912, no que se emplea por primeira vez un telégrafo sin fíos, desatan a importancia que vai a ter realmente este invento, ¿no? E logo, a Primeira Guerra Mundial, en donde se utiliza por primeira vez a radio como elemento de intercomunicación entre os exércitos e que tamén dá un impulso fundamental a este medio. Realmente, cando os galegos accedemos a emisións propias en radio, en 1933, a radiofusión xera un fenómeno en constante expansión, tanto en América como en Europa. E xa estaba regulado internacionalmente polo denominado Plan de Praga de 1929, que establecía unha serie de limitacións para a adxudicación de frecuencias de radio. Cando a radio chega a Galicia, xa hai moitas persoas que teñen aparatos de radio e que escoitan emisións internacionales, fundamentalmente a BBC, Radio France e Radio Lisboa, pero tamén emisoras que emiten desde Madrid e Barcelona, porque nunha etapa en donde non hai contaminación pola carencia realmente de emisoras, a señal chega moito mellor. E, ademais, por un fenómeno absolutamente vital na radio, e é que a atmósfera na noite devolve a señal que rebota na ionosfera e a devolve a terra, facilitando e multiplicando a distancia que poden chegar as emisoras de radio. Realmente, naquel momento, era un privilexio dispoñer dun aparato de radio, era algo moi costoso e era un elemento de prestixio social e, podíamos decir, tan destacado como podía ser dispoñer dun automóvil, non? E a radio se compartía cos veciños, ca familia, e se convertía, polo tanto, en un centro de atención social. Había outras persoas con menos recursos, con interés por escoitar a radio, que fabricaban os seus propios aparatos, aquela chamada radio de galena, que se basea nun cristal semiconductor de sulfuro de plomo, galena, capaz de captar señales modulares en amplitud, de captar a onda media, e que tamén é un invento que se populariza e permite a escoita personal de persoas con menos recursos que non chegan realmente a compra do aparato. Podíamos decir que o automóvil, a nevera e a radio son os tres inventos máis celebrados nas primeiras décadas do século XX. Os que marcan a modernidade máis absoluta e impoñen un novo estilo de vida, instalándose pouco a pouco nas sociedades máis avanzadas como elementos
imprescindibles para a vida moderna. Dos tres, a radio é o que acada unha maior penetración social, máis transversal, chega a todas as capas sociales, chegando incluso aos sectores máis desfavorecidos, incluso aos analfabetos, que poden chegar a contidos informativos que antes estaban vedados e converténdose en realidade no medio que denominamos na sociedade de masas capaz de transmitir unha mensaxe a vez informativa, formativa e tamén de ocio. Por lo tanto, estamos realmente ante un instrumento que permite a formación e a diversión. As mesmas clases intelectuales de todo o mundo consideran a radio como un medio revolucionario, un medio que está destinado a transformar a cultura da sociedade. En 1932, o propio Bertolt Brecht, un intelectual crítico co sistema e de vanguarda, afirma que a radio realmente é un elemento de modernidade absoluta que sirve para transmitir a creación e para transmitir tamén a cultura aos povos. Realmente, o que fixo Bertolt Brecht na súa teoría da radio publicada en 1932 é propoñer unha transformación da radio de aparato de distribución, é dicir, unilateral entre emisor e receptor, en un aparato de comunicación real en donde o propio receptor pudese intervir na mensaxe. Curiosamente, esta previsión de Bertolt Brecht é o que hoxe permiten as redes sociales, a radio e internet, e que, de alguna forma, ao longo dos últimos 80 anos, permitiu tamén a utilización do teléfono como elemento de comunicación entre o receptor e o emisor. Realmente, Brecht propoñía unha rebelión do ouvinte, é dicir, que o emisor e o receptor compartan o micrófono. Unha utopía que, sin romper ese carácter direccional do medio, quedou en parte compensada pola incorporación de novas tecnoloxías. En todo caso, en España, intelectuales da xeneración do 14, como Ramón Gómez de la Serna, Javier Porcela ou o propio Ortega y Gasset, implicáronse na programación de Unión Radio e tamén viron na radio un medio para a difusión cultural, para a creación artística e para a difusión do pensamento. Os tres teñen feitos grandes aportacións neste caso, xa sin entrar no papel que xogaron moitos poetas e moitos dramaturgos na creación para a radio. Bueno, pois como en tantas outras cousas que chegan con retraso, ante a falta de iniciativas privadas, Galicia perdeu a oportunidade de contar con emisoras de radio antes de 1930, debido ao fracaso do primeiro intento gubernamental na ditadura de Primo de Rivera de poñer en marcha o chamado Servicio Nacional de Radiodifusión, que é o primeiro intento de crear unha cadena de emisoras públicas e que contemplaba unha estación en Vigo de gran potencia e outra na Coruña. Mentras Galicia permanecía illada, a radiodifusión medra en España a gran velocidade, creándose en 1927 a primeira cadea de emisoras privadas baixo a marca Unión Radio. No mesmo ano en que se crea en Londres a BBC, en España eran emisoras ás veces de carácter efímera as que xurdían e desaparecían pola falta de medios e de recursos publicitarios, dependendo casi sempre das cuotas voluntarias dos ouvintes e véndose abocadas a traspasar a licencia a outros axentes e incluso a ver como emigraban as licencias cara a outras cidades, como foi o caso de a J4 de Radio Galicia, que realmente procedía dunha emisora denominada Radio Castilla, propietaria dun dos grandes fabricantes de aparatos de radio en España,
e que acabou vendida a Unión Radio para instalarse en Compostela. Realmente, desde a proclamación da República, en donde a radio xoga un papel fundamental non solamente en transmitir a propia proclamación do novo réximen, sino en cubrir informativamente toda a intensidade política que aflora naquel momento. O Goberno da República ve na radio un medio que vai a favorecer a democracia, un medio que pode xogar un papel fundamental en todo o Estado e, mediante un decreto que publica o 8 de decembro de 1932, un mes antes do nacemento da emisora en Compostela, se facilita o nacemento de pequenas emisoras locales que permitiu non solamente o nacemento de Radio Compostela, de Radio Galicia en Compostela, sino a continuación de Radio Coruña, de Radio Pontevedra, na primavera de 1934, de Radio Vigo en 1935, de Radio Ourense e Radio Lugo, é dicir, de xa unha rede de emisoras distribuídas polas principales ciudades galegas e tamén polas principales ciudades españolas. Radio Galicia será a sexta emisora dese grupo privado denominado Unión Radio, coa intención de cubrir unha boa parte do espectro radioeléctrico que estaba baleiro en Galicia. Esa empresa madrileña, como nos contará máis en profundidade a Ser Álvarez, contará co apoio da Liga Santiaguesa por Estatuto, que xoga un papel fundamental no nacemento de Radio Galicia. E fundamentalmente persoas como Antonio Fraguas, que será o primeiro que fale por radio, e todos os sectores galeguistas que estaban intentando a aprobación do Estatuto para Galicia. Bueno, as pautas de programación das 6 emisoras galegas eran moi similares, limitándose a difusión de concertos e a maior parte a cargo de solistas, locais, agrupacións folclóricas e bandas de música, así como concursos, como intervención de personalidades locais, retransmisión de actos sociales, etc., dentro das limitacións técnicas da época. Hai unha anécdota que eu vivín cando elaboraba fai 30 anos a miña tesis de doutoramento sobre a radio, en donde comentaban a primeira retransmisión que fixo Radio Galicia da banda de música de Santiago. Naquele momento, na cidade, había un fabricante de aparatos que eran realmente os Irmáns Portela e foron eles os que fixeron posible esa retransmisión. Cando os músicos empezaron a tocar, prácticamente non había ninguén diante deles e toda a audiencia típica da radio, da audiencia típica da banda estaba no hórreo diante do establecimento de Portela escoitando a banda a través da radio, porque realmente o que era milagroso non era que a banda tocase, sino que un mueble fora capaz de reproducir aquel sonido. Bueno, anécdotas estas hai moitísimas e podíamos pasar toda a tarde falando delas. Pero en todo caso, hai que decir que desde o principio a programación foi moi seguida a nivel popular en Compostela, que a radio tuvo un eco inusitado que provocou, e isto se ve moi ben nas notas de prensa, o recelo dos periódicos que vían neste novo instrumento de comunicación un perigo e que causou sensación, por exemplo, a retransmisión dos primeiros campeonatos de fútbol en Italia en 1934, que realmente suscitaron un interés grandísimo na audiencia da radio. E tamén, lóxicamente, e aí volvemos a ese papel da Liga pro Estatuto, que seguiron a evolución da elaboración e aprobación do Estatuto de Galicia cunha retransmisión histórica que se produce o 28 de xuño de 1936 dende a Facultade de Medicina de Santiago, en onde se sigue todo o que é a votación do Estatuto,
en conexión cos centros galegos de Bos Aires e outras entidades da migración. Hasta aquí a miña intervención e agora llevamos a deixar a palabra a Ser Álvarez. A Ser Álvarez é un xornalista nado en Bande, pero arraigado en Compostela dende fai moitos anos, licenciado en Ciencias Políticas e Xornalismo, especializado en comunicación audiovisual, realmente é unha persona que é un documentalista, que ten elaborado non solamente guións, sino dúcias de documentais para a súa emisión na televisión de Galicia, que realmente gañou o premio ao mellor documental radiofónico no primeiro Open Radio do Centro de Cultura Contemporánea de Barcelona, que dirixe a Raianos Producións, que é a súa empresa de elaboración de produtos audiovisuales, que é membro da Academia Galega Audiovisual e da Academia Española das Ciencias das Artes da Televisión, e que é unha persona que eu creo que ten aportado moito, sobre todo con este libro que fixo fai 10 anos sobre Radio Galicia. Deixamos a palabra a Ser. Bueno, moi boa tarde, moitas grazas. Eu vou poñer de pé porque Aina tamén quere cantar unha canción despois e os que cantamos é moito mellor de pé para presentar a voz. Eu quero agradecer moito a Ateneo este convite, me parece realmente un placer que este esta sala chea de xente, é unha sorpresa moi agradable que a tanta xente lle interese pois saber un pouco máis da radio, non? Eu realmente teño que agradecer moito a Xosé Ramón Pousa, que foi un deses pioneiros do estudo da radio, e ademais que contou moitas cousas que eu ia contar, o cal eu agradezo doblemente porque así xa non as conto eu. Tamén hai outros como Arturo Maneiro, Xosé Lois Blanco Campaña, que tamén fixeron traballos de investigación sobre a radio. E eu realmente teño que disculparme antes de nada porque eu non son un historiador, o que fixen foi un libriño que se chamou Historias de Radio Galicia, que realmente o que fixen foi recoller historias, e que o fixen grazas pois a algúns mestres de xornalismo e mestras como Aida Pena, que cando eu cheguei aquí a Compostela no ano 2000, despois de rematar o máster de xornalismo do país, comezo a facer prácticas aquí en Radio Galicia e teño a sorte ou a curiosidade de comezar a entrevistar a xente que pasara por Radio Galicia, que estiveran aí durante anos e así coñecín, pois, por exemplo, un personaxe extraordinario como Ángel de la Peña ou a Pili Pereira, non? Os locutores estrela dos anos 50, ou a Isabel Carou ou a Farruco, que está aquí tamén presente, non? O herdeiro de Xosé Mosquera Pérez, non? O vello dos contos, que foi a primeira estrela mediática da radio. Coñecín a historia dos Portela Seijo, que son unhas figuras a reivindicar totalmente, son os tíos que no ano 25 facían experimentos, eran algo así como unha secta, non? De feito chamabanlle os senfiístas, non? Os que lle gustaba a tecnoloxía sin fíos, eran así como uns frikis, non? Que lle chamaríamos hoxe, que era xente que o que facía, lembrome a Avelino Pousa Antelo, lembrar como el vira que falaba nun sitio, de repente eso se trasladaba, o sea, que era unha cousa para eles como maxia, non? Entón falaban destes irmáns Portela Seijo, entón, bueno, tuve a sorte, grazas a toda esta xente, Santiago da Vila, Rodolfo Peteiro, Javier Otero, moita xente que hoxe xa non están, e grazas a eles, pois eu puiden facer este libriño, e gracias a un tipo que se chamaba Jordi Jordá, que era o director de Radio Galicia, daquela, e que pois me convidou a tratar de darlle forma, non? Aquelas historias que eu tiña recollido nunha cinta grabadora de cassette, non? E claro, as cousas da memoria son moi febles, non? Moi efémeras, e eu creo que a mí sorprendeume, non? Cando eu cheguei aquí, que non se tivera traballado máis este tema, non? Dende as facultades, e dende outros, tanto de historia como de comunicación, non? Que eu creo que é unha materia super interesante, non? Pero, bueno, grazas a toda esta xente, pois, podemos armar un libriño
E agora, comentarvos que por un lado estou moi agradecido que me convidarades hoxe, pero hoxe tiña que estar traballando porque nos adiantaron unha exposición que imos a facer sobre os 90 anos da historia da radio en Galicia, que imos a facer sobre a historia de Radio Galicia, que imos a inaugurar aí na Casa do Cabildo, e hoxe debería de estar aí traballando nesta historia, porque nos adiantaron 2 meses, co cal imos tratar de inaugurala o día 13 de febreiro. Estades todos e todas convidadas, ese é o Día Mundial da Radio. É que o mellor xeito de celebralo homenaxeando pois a toda esta xente que fixo moito porque a radio chegara a Galicia, non? E aí vemos un contexto moi favorable, porque é un contexto onde a cidade de Compostela, contra todo pronóstico, consegue que a radio chegue a Santiago de Compostela, e non se chama EAJ4 Radio Santiago de Compostela, cando nace o abeiro dun decreto de emisoras locais. Chámase EAJ4 Unión Radio Galicia, porque eles o que querían realmente era, por un lado, que servira como instrumento de propaganda pro Estatuto de Autonomía, o sea, para todo o que foi a campaña pro Estatuto de Autonomía, a función que eles procuran xa dentro do ano 32, que comezan as negociacións con Unión Radio. Non se sabe moi ben como foron esas negociacións, por exemplo, ese é un traballo que hai que facer. Hai que ir aos arquivos de Unión Radio, traballar nese... Eu teño unha intuición de que, por exemplo, estuvo moi metido nesas negociacións Manuel Beiras. Creo, non é só unha intuición, sino por algúns comentarios, algunhas historias que me contaran, porque realmente a negociación con Unión Radio parte dunha empresa que o que tiña previsto era crear un emisor en Vigo, de ámbito, digamos, que coller un ámbito máis autonómico, se se quere, e que houbera outra en Coruña máis de ámbito local. Pero non se falaba de Santiago de Compostela. Pero os galeguistas, o Concello de Santiago, a universidade única que hai nese momento en Galicia, que é a Universidade de Santiago, a Real Sociedade Económica de Amigos do País, o Seminario de Estudos Galegos, por suposto, toda a órbita galeguista, loitan por traer a radio a Galicia. E, curiosamente, aquí en Santiago dase unha anomalía. E é que, cando hai algo novo, o anterior sempre se rebota, non? Ou patalexa, que é a prensa. O Eco de Santiago e o Compostelano, en Santiago de Compostela, son unha piña co movimento que trata de traer a radio a Santiago de Compostela, porque ven na radio un medio de transformación e de progreso. E, por lo tanto, a cidade de Santiago de Compostela, e iso vémoslo nas crónicas da época, é unha auténtica piña para defender o interés en que axude a divulgar toda a campaña pro Estatuto de Autonomía e, por outro lado, para espallar, como decían eles, evangelizar, diría eu tamén, non? Co coñecemento universitario chegar a canta máis xente mellor. É unha Galicia con uns graus de analfabetismo moi altos, no ano 32, e aí é onde comezan eles, pois, a soñar a través desa comisión, desa Liga pro Estatuto, onde hai moitas empresas, institucións e tamén persoas que tratan de facer realidade o que naquele momento pois era un soño moi difícil de realizar. E eles conseguenlo nunha cidade pequeniña como era Compostela, pero con moita paixón e con moita ilusión, conseguen traer a radio o abeiro dese decreto que tamén comentaba a Cousa, o decreto do 8 do 12 do 32 de emisoras locais, onde nace o que decía Roberto Vidal Bolaño, esa emisora con nome de estupefaciente, porque ese é a J4 que tiña así como nome de sustancia psicotrópica, onde realmente eles conseguen por fin que ese instrumento que eles soñaran do progreso social que pudera chegar a Santiago de Compostela. Hai un interés social extraordinario, tanto o Eco de Santiago como o Compostelano. O Eco de Santiago ten, digamos, un corte máis galeguista, máis liberal, e o Compostelano máis conservador, máis tradicional, máis católico, e os dous coinciden plenamente, con matices e tal, pero, digamos, no apoio tanto para traer a emisora aquí, como para que, cando ten moitos problemas, porque realmente a negociación que hai con Unión Radio Galicia é unha negociación comercial, porque eles realmente o que querían
era ter ingresos publicitarios, non? Con esta emisora, vender aparatos de radio, non? Que era o que realmente iban eles, que era o negocio, pero os que promoveron a chegada da Radio a Galicia, o que procuraban era que esa radio fose un elemento para permitir, pois, basicamente, a aprobación dese Estatuto de Autonomía. Un estatuto que tuvo que agardar, porque realmente, nese momento, pois eso, o alcalde de Santiago, non? Raimundo López Pol, pois o 19 de abril do 32, non? A través desa moción de Enrique Rajoy Leluc, non? No Concello de Santiago, digamos que inician, non? Ese proceso estatutario onde hai varias elaboracións de varios estatutos, un proceso moi longo que se alonga moitísimo máis do que eles queren, até cando se convoca precisamente pois, esa memorable asamblea de concellos en Santiago de Compostela, 17, 18 e 19 de decembro, cando o decreto de creación de emisoras locais, como estábamos vendo, é do 8 de decembro, eles xa conseguen que o 19 de decembro se faga esa famosa conexión, como un inicio, digamos, da radiodifusión en Galicia, esa conexión entre Galicia e Bos Aires, onde no Centro Galego de Bos Aires escoitan 16 badaladas da berenguela, da campá, que resoan ali falando de que ese plebiscito que se ia facer e tal, primeiro tiñan pensado facelo en setembro do 33, pero despois resulta que cando xa se fai un ano, o 17 de decembro de 1933, primeiro gana a dereita, non? Nas eleccións de setembro do 33, co cal paralizan o proceso e o día 17 de decembro Enrique Rajoy Leluc, que é o secretario do comité, pois, en medida de protesta, presenta a súa dimisión. Presenta a súa dimisión como para tratar de mover as cousas, porque aquelo non segue o ritmo que eles pretenden, até que finalmente, pois, o 28 de xuño do 36, non? Que finalmente é cando se busca esa data para o plebiscito, que é o 5 de xullo finalmente, e se consigue que se fagan o 5 de xullo, perdón, o 28 de xuño do 36 é a data do plebiscito, e o 5 de xullo é cando, a través dos micrófonos de Unión Radio Galicia e a J4 de Santiago de Compostela, se dan os resultados dese plebiscito onde gaña, pois, o sí o Estatuto de Autonomía, pero despois, pois, xa ven o que ven, de que todos sabedes moi ben, e esa radio fica totalmente silenciada, non? Pero, curiosamente, durante eses anos, a pesar da precariedade económica, de que todo eran colaboracións prácticamente altruistas, como a do Vello dos Contos, a de Xosé Mosquera Pérez, non? Esa figura tan emblemática que consegue en pouco tempo convertirse na primeira estrela mediática de Galicia, e que, dende o mes de marzo, que realmente cando empezan a emitir xa con regularidade, máis ou menos, que toda a prensa local recolle a programación da emisora e tal, a partir, basicamente, do mes de marzo de 1933, e o 18 de xuño de 1933, ou sea, só uns meses despois, xa temos unha foto dunha multitudinaria homenaxe ao Vello dos Contos, aí no Hotel Compostela, unha foto famosa de Casado, non? Que está no libriño este que fixemos de Historias de Radio Galicia, e que nos dá unha mostra da repercusión social tan extraordinaria que tivo Unión Radio Galicia. O sea, a cidade paralizábase, Compostela, para escoitar o Vello dos Contos, que o único que facía era contar os seus contos, as súas historias, collía lendas e adaptabas, ou facía moito teatro, e aí está o primeiro grupo de teatro, non? Ese teatro do aire, non? Que facían o grupo de actores de Unión Radio Galicia, e realmente unha emisora que ten un apoio extraordinario dos medios de comunicación de Santiago de Compostela, un apoio extraordinario da sociedade, e que eu creo que o máis importante é que esa emisora, que nace dun xeito moi precario, se acaba consolidando grazas aos apoios que a propia cidade vai recabando ao longo destes anos. Despois chega a Guerra Civil, pois, claro, a radio fica totalmente silenciada, e despois da Guerra Civil, pois queda unha radio, evidentemente, moi centrada no que son as radionovelas, os seriais, a programación que viña de Madrid, a xente empeza
comeza a traballar algunha xente nova na emisora, pero realmente non é ata finais dos anos 60, principios dos 70, cando chega aí pois un director novo, que é Basilio Rogado, que fai unha auténtica, un tipo novo de 20 e poucos anos, que chega a Santiago de Compostela, crea unha programación propia, comezan a facer, pois comezan a entrar xente nova na radio como Freixanes, ou como Palmeiro, ou como Santiago da Vila, que era técnico de son, e el descubre a Santiago da Vila como locutor, e empezan a meter, digamos, a unha nova xeración de xente, e esa xente é que realmente comeza a facer unha nova radio, moi arriscada, no momento que Basilio Rogado aínda, lembro que cando o entrevistei a primeira vez, díceme, tú estás zumbado. ¿Cómo estás zumbado? Sí, hombre, sí, no es que la radio non tiene historia, ¿no? Realmente, claro, non tiene historia. Non tiene historia porque que non hai archivos, non hai grabación, non hai cousas. Nós tivemos a sorte, por exemplo, coñecer a Antón Fraguas, e grazas a Fraguas e a súa memoria, pois soubemos que, por exemplo, un dos primeiros poemas que se leu a través dos micrófonos de Radio Galicia, e nin siquiera se lembraba do título, pero un pouco polas indicacións que me foi dando, fun tratando de adivinar cal era aquel poema, non? E finalmente podémoslo saber, pero claro, todo eso non existe un arquivo sonoro, non? E realmente Rogado decía que, claro, que a radio solamente hai memoria dela cando facemos esa memoria a través de moitos homes e moitas mulleres que traballaron nesa emisora. E iso foi o que eu tratei de facer con toda a miña humildade a través deste libriño e que faremos nesta exposición que poderedes ver a partir do mes de febreiro aí na Casa do Cabildo. Así que nada, moitísimas grazas por escoitarme, se queredes facer alguna pregunta, alguna cousa, ao final supoño que tal. Bueno, sí, e o poema que leu Antón Fraguas, que foi un poema que di así: quen dera ser na ausenlleira naquel mar non presentido das xa mergulladas terras, sen ceo, sen astros, sen vento, sempre a toa polas ondas, deitado no esquecemento. No esquecemento, como tantos outros feitos da historia de Radio Galicia que ficaron deitados no esquecemento, e outros moitos que non o ficaron grazas á memoria de moitos homes e mulleres que nos abriron o seu corazón e as súas historias para poderlas recoller. Así que moitísimas grazas. Moitas grazas a Ser. Bueno, Aida é unha coñecida de todos nós pola súa imaxe e fundamentalmente pola súa voz. Despois de 40 anos de profesión, 32 anos na cadena Ser en Galicia, na emisora de Santiago, Aida apenas ven de pechar, ca súa recentísima xubilación, unha trayectoria profesional cargada de éxitos que a converte nun referente na radio en Galicia. Contaba hai días a súa compañeira Ainhoa Pestegui que su forma de ponerse ante el micro, su capacidad para ver la noticia y contarla de una forma directa, concisa y veraz, ha hecho historia. Aida ha sido directora de informativos nas últimas 2 décadas en Radio Galicia e caracterízase por esa mirada crítica ante todos os temas que aborda, pola súa ironía a hora de poñer en antena a actualidade e a capacidade para poñerse en lugar do ouvinte que marcaron toda a súa etapa na cadena Ser. Ten 2 premios Ondas pola cobertura do Prestige e a traxedia de Angrois e unha longa trayectoria como cronista parlamentaria durante moitos anos na Cámara Galega. E tamén eu destacaría a calidade das súas sucesivas entrevistas do fin de semana que forman parte da historia da radio en Galicia. Gracias, Aida. Moitas gracias por esas palabras, moitas gracias por estar aquí a todos vos. Se vos parece, vos vou a tutear. E se vos parece tamén, imos a dar un salto, porque estábamos aí inmersos na historia que nos estaba contando a Ser, interesantísima, de como se forxou a chegada da radio a Galicia. Cumple 90 anos Radio Galicia e a radio en Galicia, porque Radio Galicia é decana das radios na comunidade autónoma. E agora vimos
ata o 2023, que é o ano no que estamos, para ver un pouco como ten evolucionado a radio e como se dirixe a sociedade galega. Neste momento, no que resulta moi difícil atopar certezas e que é moi complicado distinguir o que é a verdade do que non é, cobra especial relevancia a confianza nos medios. Mirei algúns datos precisamente para esta charla e según o último Eurobarómetro, a radio consolida a súa credibilidade. É o medio máis creíble para o 45% dos españois frente á prensa escrita, por exemplo, que é o medio máis creíble para o 37%, ou a televisión, que é o medio máis creíble para o 32%. Depois quedan as redes sociais e os medios digitais que teñen credibilidade tamén. Teñen credibilidade da punto porque teñen o 28% da credibilidade. Pero con isto quero decir que a radio mantén absolutamente a súa credibilidade para o conxunto da sociedade. E outro dato que tamén me chamou a atención e que tamén indica a importancia da radio en Galicia é que, según o Estudio Xeral de Medios, na poboación galega, o casi o 60%, o 57,4% da poboación galega escoita a diario a radio. Por lo tanto, é un medio que está moi vivo, evidentemente, que moitas veces houbo quen quixo ver a posibilidade de que rematase a súa vixencia, sobre todo, por exemplo, coa chegada da televisión. Está claro que non foi así. E falo hoxe de credibilidade porque neste intre eu creo que é máis importante que nunca. A difusión de noticias falsas, non sei por que chamamos noticias, porque realmente non o son, se son falsas non son noticias. A difusión de rumores ou de bulos sempre estivo presente. Houve moitas veces, moita xente que utilizounos para agredir o adversario ou para modificar a percepción social sobre determinados acontecimentos. Por lo tanto, nunca é suficientemente importante a credibilidade e nunca como en este momento estivo en cuestión. Nunca foi tan fácil manipular as noticias, nunca foi tan fácil difundir as falsedades e, por exemplo, recentemente, coa pandemia, vímoslo clarísimamente. Houve moitísimos rumores, moitísimos bulos que provocaron máis confusión a que xa a pandemia traía, non? A relevancia da radio dentro do panorama actual dos medios de comunicación é evidente. Nos momentos máis apaixonantes da nosa historia recente acudimos á radio. De feito, son eses momentos nos episodios máis importantes da transición, por exemplo, ou máis recentemente, non tan recentemente, hai 20 anos, coa catástrofe do Prestige, ou hai 10 anos, coa traxedia de Angrois. Neses momentos son os que buscamos a información, a actualidade a través da radio. De feito, son eses momentos cando a radio ten máis audiencia, porque o que queremos é credibilidade e acudimos ao medio que nos dá, non? Agora mesmo, o reto fundamental é a adaptación ás novas tecnoloxías. Estou segura de que a versatilidade da radio facilitará tamén a adaptación e a captación dos novos oíntes, neso estamos. Pero me gustaría destacar tamén que a radio é, sobre todo, unha voz. Hai outros sons, evidentemente, pero cando falamos, por exemplo, de información, a voz é o único sonido relevante. A voz da persoa que transmite, a voz das persoas que queren enviar unha mensaxe, non? Eso é certo que é bo, pero tamén incrementa a dificultade, permite a inmediatez, pero ao mesmo tempo pon a proba as habilidades narrativas e descriptivas da persoa que está ao frente do micrófono. E tamén o malo precisamente polo mismo, porque é moito máis fácil contar algo se tes unha imaxe na que apoiarte ou un cadro estatístico, algo que poda ilustrar a información. E se hoxe é complicada esa labor de transmitir, de comunicar, o foi moito máis hai 90 anos, cando naceu o noso medio de comunicación favorito, o meu medio de comunicación favorito. En aquel momento, xa se dixo, estábamos en plena República, Radio Galicia serviu para impulsar o primeiro Estatuto de Galicia, do 36. Por certo, ese mismo ano, no 1933, foi a primeira vez que as mulleres podemos votar. O sea, que é moi relevante, porque naceu a radio e tamén por ese feito histórico. Non poderíamos pensar que a credibilidade da radio quedaría tocada nos anos escuros da dictadura, pero non foi así, porque o rigor e a profesionalidade coa que se abordaron os acontecimentos de todos eses anos provocaron que, como decía ao principio,
a radio siga a ser hoxe o medio máis crible para a maioría da poboación. Como directora de contidos e informativos da cadena SER en Galicia nos últimos 18 anos, a miña teima sempre foi esa, non? Contar as cousas con rigor, a miña teima de todo o equipo, o rigor na transmisión das noticias que fai que se incremente precisamente esa credibilidade. Pero a radio é un medio que está atento aos cambios sociais, a influencia das redes, que fan tamén que sexa necesario abordar de forma diferente a actualidade. É evidente que a linguaxe radiofónica foi cambiando cara a formas máis coloquiais, máis pegadas á sociedade, igual que é necesario estar atento aos novos intereses sociais para incorporarlos aos contidos dos programas radiofónicos. Xa non se poden contar as cousas como se contaban antes, xa os ointes xa non aceptan unha linguaxe alambicada ou excesivamente académica, é necesario pegar tamén a nosa forma de dirixirnos á xente á sociedade, e é tamén necesario estar moi atentos a todos os cambios sociais e a todos os intereses que están na sociedade para asumilos, de algún xeito abordalos tamén a través da radio, non? Cada vez tamén é máis habitual a incorporación de opinións cidadáns, porque, moitas veces acabamos un pouco fartos de escoitar os políticos, porque, eles sí que perden credibilidade moitas veces a pasos axigantados. Son 90 anos de radio, se a televisión foi unha ameaza para a radio, que podemos decir das novas tecnoloxías. A televisión chegou a España no 1956, a radio en Galicia levaba xa uns cantos anos en riba, máis de 20, xa era maior de idade, e naquel momento houve moitas persoas, expertos de todo tipo, que prognosticaron a desaparición da radio. E aquí seguimos, vivos e coleando. A chegada de novas formas de comunicación sí que pode facer pensar que a radio volve a estar en perigo. De feito, eu creo que hai moita xente xa pensando como incorporar precisamente esas novas plataformas, eses novos medios de comunicación. Eu creo que a radio vai a seguir moi viva, poden incluso ser vasos comunicantes, eses novos medios de comunicación, esas novas plataformas coa radio, non? Porque, por exemplo, agora mesmo o que moita xente escoita son podcast, e moitas veces os podcast o que son programas de radio, en ocasións troceados ou en ocasións non. Segundo a lista, por exemplo, de Spotify, entre os 5 podcasts máis escoitados está Nadie sabe nada, é un programa da cadena SER. Quero dicir que cambian as formas de escoitar a radio, pero a radio, desde logo, pervive, non? Tamén hai que estar moi atentos aos cambios nas redes. De feito, se está. Un exemplo recente, pois a canción esta Venganza de Shakira, que convertiuse en viral nunha madrugada, pero na mañá xa estaba sonando en todas as radios e sendo comentada en todas as radios, non? Radio Galicia foi a primeira en Galicia, estamos a cumplir 90 anos, despois viñeron moitos máis, COPE, Onda Cero, Radio Galega. Está claro que aquí hai sitio para todas as emisoras, dende as súas posicións, contribuímos a consolidar a autonomía, porque todas ofrecemos unha visión de actualidade en Galicia e para Galicia. Moitas gracias. Moitísimas grazas, Aida. Eu, antes de abrir o coloquio, que quixera ter, en nome do Ateneo, un recordo para personas socias do Ateneo que tuveron moito que ver nesta emisora. En primeiro lugar, o recentemente falecido Javier Otero, que foi director de Radio Galicia durante moitos anos e en 2 ocasións. Recordar tamén a tenistas como Teresa Navaza, que foi unha gran profesional durante moitos anos na Radio Galega, Manolo Fraga, que durante tamén moitos anos traballou nesa emisora, e Luís Rivero de Aguilar, que está hoxe aquí con nós, e Xosé Luís Bernal, que tamén, como dixemos, xogou un papel importantísimo na radio. Por lo tanto, vedes que temos personas que podían estar aquí perfectamente contando esta historia de Radio Galicia, e que trataremos de contala tamén a través da programación da antena de radio podcast da Radio Ateneo, con entrevistas a estas personas
que tan importantes foron na historia da radio en Compostela. Entonces xa abrimos un coloquio e vamos, as persoas que nos acompañan e eu mismo trataremos de responder as cuestións que se planteen. Bueno, si queredes, para abrir algo de boca, vamos a poñer algúns sonidos da radio. Non sei como... Non teño rato para... Aquí, non? Ah. Sí. Baixa un pouquinho. Aí. Así sonaba a radio en 1924. O primeiro informativo de radio de Unión Radio, La Palabra, que tamén nos traslada a esa época. Oh. Bueno, teríamos máis para escoitar. Trataremos de poñer tamén unha selección na páxina do Ateneo, na Radio Ateneo. Preguntas? Intervencións, vamos, non fai falta que señan preguntas. Respostas, mellor. Pode preguntar eu? Veña. A ver, bueno. Non, que pregunte. Eu loxo. Bon serán, parabéns pola charla que foi moi interesante, unha amena para min, polo menos, supoño que para o resto do público tamén, porque é un tema moi descoñecido. Só unha cousiña, creo que é de xustiza lembrar o autor do poema, Nao Senlleira, Fermín Bouza Brei Trillo, veciño natural de Ponteareas, veciño de Santiago, que viviu nesta mesma rúa, a Rúa do Vilar, durante moitos anos. Non comprendo como Fraguas se esqueceu del, porque eran moi amigos, estaban xuntos no seminario, e, bueno, nada máis que eso, lembrar. Fermín Bouza Brei foi o autor dese primeiro poema. Sí, é moi curioso. Nao Senlleira pertencía ao libro do mismo tipo. Sí. Pero foi difícil descifralo porque Antón Fraguas, cando eu coñecín Antón Fraguas, era moi maior, era moi velliño. E el díxome, fala dun barco, e unhas ondas e o esquecemento. Eu quería facer unha metáfora cas ondas radiofónicas e entón foi cando eu, claro, relendo algúns poemas, dixen, tiña que ser ese. E el confirmoumo, claro, cando eu lle dixen, claro, Fermín Bouza. De feito, Fermín Bouza foi un dos tíos moi implicados no que foi todo o movimento pro-autonomista e unha das persoas responsables de que artífices de que a radio chegara aquí, sí. Bueno, hai unha cousa, eu tuve a oportunidade de entrevistalo en Antena 3 Radio o 15 de xaneiro de 1993, que se cumplían 60 anos da chegada da radio a Galicia,
e el recitou o poema nos micrófonos de Antena 3 aquí na un Rúa do Vilar. poema magnífico, E contou pois moitas das historias daquele o primeiro nacemento. do libro. Pancho. Mira, bueno, parabéns pola vosa intervención e parabéns tamén a Unión Radio e en este momento Radio Galicia Cadena Ser por manter, digamos, pois a súa presencia continuada, non? Nos ámbitos radiofónicos. Non me quedou moi claro a ser quenes foron os que realmente asumiron a responsabilidade societaria de poñer en marcha Unión Radio. É dicir, si é unha sociedade privada, anónima, un conxunto de personaxes, como se creou? Non expliquei ben, o sea, realmente a negociación que hai entre os promotores, os da Liga Pro Estatuto, con Unión Radio, o sea, ven aquí Nicolás María Urgoiti, non? Que é o que leva, non? Da familia Urgoiti, famoso, que despois o fillo foi o do diario El Sol, non? Pero chega aquí, eles non daban moita credibilidade a que Santiago de Compostela pudera ter unha emisora. Eso era o primeiro. Entón, eu entendo, pero isto é tudo intuición porque non está investigado este asunto, non? Entendo que eles o que precisan é unha garantía económica, vale? Entón, a propiedade de Unión Radio, Radio Galicia é propiedade de Unión Radio, unha emisora propia da cadea, non é unha emisora asociada como pode haber agora mesmo, non? Nese momento Unión Radio ten varias emisoras xa funcionando en España, pero digamos que non acreditan moito en que aqueles entusiastas galeguistas puideran darlle unha certa continuidade aquilo. Entón eu entendo, e por iso é polo que creo que Manuel Beiras é un dos tíos que está detrás, a familia Estévez, o sea, comerciantes potentes, a familia Vescansa está detrás desa negociación, porque son os que primeiro poñen publicidade na emisora. O sea, o que busca Unión Radio é garantir uns ingresos publicitarios e uns ingresos por ventas de radios que eles vendían. Aí era onde estaba o negocio da radio, non? Nese momento. Pero simplemente para cubrir os custos que a eles lle supuña traer unha radio de segunda man, que era unha radio que xa se montara no ano 1925 en Madrid, aquí. Pero a propiedade, digamos, da emisora era da propia Unión Radio. E froito, o sea, un pouco unha mostra diso, é que na revista Ondas non se fala de Radio Galicia, a pesar de que aquí é un acontecemento, toda a prensa, el eco compostelano, o eco de Santiago compostelano, todo o mundo está super entusiasmado, publican a programación, dicen, hai que apoiar a tal, porque hai que meter publicidade, non? Fan chamamentos aos comercios, a todo o mundo, non? Hai que apoiar a nosa emisora, non? E tal, hai un orgullo compostelán aí realmente extraordinario, non? E a revista Ondas non fala da emisora por primeira vez, e é unha mención así de esguello e porque é unha foto artística de Casado, preciosa, e que además é unha fake news, porque é a Torre da Berenguela e dice, magnífica vista de la torre en la que está instalada la antena, e a antena non estuvo instalada na Berenguela nunca, aí o que había era un micro, que era o famoso indicativo, non? Que decía Antón Fraguas tamén, aquí é a J4 de Unión Radio Galicia. Son las 12 en las campanas de la Torre Catedral. Pon, pon, pois esas badaladas nas que se escoitaban. Pero hasta o ano 34 non aparece, o sea, os da revista Ondas non dan un can, non, polo tema. E, de feito, hai moita precariedade na emisora, dificultades, da perdas e tal. Os de Madrid supoño que estarían chamando a ver que pasa, que aquí isto tal, non sei que, non funciona. E entonces, bueno, pois foi aí a trancas e barrancas. Pero sí é certo que a cidade se volcou con ela e que a propiedade, digamos, da emisora sempre foi de Unión Radio. Sí, sí. Nicolás María Urgoiti despois deixa aquí a un director, que é un tío de Telefónica. Os primeiros directores realmente teñen un perfil moi técnico. Eu creo que era un tal Perelló, que chamaban Agustín Parelló. Despois queda xa o Rafael San Martín, que era xa un home que empezara na propia emisora como administrativo e tal, e o deixan aí de... Hasta que despois xa ven a guerra, e despois sí que entra Gonzalo Carreró, e despois Xosé María Labarta Rodríguez Maribona, que era xefe de Falange tamén aquí, e despois Germán Antúnez, e despois Ramón Pérez Pardo,
E todos estes pois teñen un perfil, bueno, xa o perfil que teñen nesta época, non? Na radio hasta a chegada realmente o primeiro director de Radio Galicia, así con perfil xornalístico, programador e tal, é Basilio Rogado, despois está Juan Monge tamén, que é outro director moi famoso, despois xa está, pois, evidentemente, Javier Otero, Botana, non? Estes directores, Jordi Jordá, o actual director Mario Moreno, que está por aí sentado, a quen lle agradecemos moito tamén a aposta, non? Pois por este proxecto expositivo no que estamos traballando agora, que vos vai a gustar. Se vos gusta o mundo da radio, vai vos gustar moito, porque aí o que facemos basicamente non historia, sino historias, que eu ás veces creo que de logo o meu traballo non é de historiador, pero sí me gusta moito recuperar historias, recuperar anaquiños da historia, pequenas historias que conforman unha grande historia, non? Historias como a de Luis Rivero ou como a de José Zaera, non? Que tampouco que inventou aquela famosa, como era, Luis, aquella de dale a la aguja con lanas maruja. O sea, eso era publicidade, se cho vende un americano sería hoxe un claim, non? Que chamarían eles. O seu orgullo, pois eso para min foi ese descubrimento de pequeniñas historias, pequenas anécdotas, non? Da radio, e que tiven a sorte, pois eso, de empezar a falar con xente, que esa xente me fora contando historias, e iso será o que poderedes escoitar aí. Ademais, pudemos recuperar algúns fragmentos de audio, pois eso, como ese de Antonio Fraguas, que tiña grabado, un de Isaac Díaz Pardo, onde me fala dos famosos frisos que fixo Camilo Díaz, non? Que os fixo aí na Casa da Tumbona, e que naceron pois para adornar, digamos, e para falar un pouco daquela filosofía que presidía aquela Unión Radio Galicia, non? Ese friso que se pode ver na parte de arriba, e que despois se recuperaron, pero claro, eses frisos nin se sabe moi ben como se recuperaron, porque realmente cando entran no mes de xullo do 36 xa entran ali persoas armadas, non? Na emisora, aquela emisora que fora o voceiro e o altofalante do autonomismo durante 3 anos e que tuveron unha repercusión extraordinaria, non? E creemos que foi a través de feito, volveron a aparecer en Cantigas e Agarimos, non? No ano 2000, cando eu creo que estuve no 2000 aquí facendo as prácticas, non sei, no 2000, 2001, non me lembro. Fun por ali polo local de Cantigas e Agarimos, aí na Algalia de Arriba, e ali estaban. E a min falárame daqueles frisos o Isaac Díaz Pardo, claro, el lembraba o seu pai facendo aquelo e tal, e non sei que, entón, toda a historia aquela do nacemento da radio, non? Todo iso na súa memoria estaba, non? Todo aquelo. E, bueno, que eso para min foi maravilloso. Hombre, hai algo que ter moi en conta, e é que Unión Radio foi confiscada despois do levantamento militar, no golpe de Estado. Co cal, no 1976, realmente Franco que crea é a SER, a Sociedade Española de Radiodifusión, que é unha sociedade impulsada polo goberno de Franco para xestionar a partir de ahora as emisoras incautadas a Unión Radio. Entón, a documentación de Unión Radio, en parte, pois a de Galicia seguramente se perdeu, pero hai que dicir que hai unha magnífica tesis de doutoramento presentada fai 2 anos pola gran historiadora da SER en España, que tuvemos aquí xa en 2 ocasións, e que aporta moitísima documentación sobre a SER de Santiago, sobre todo o que apareceu, o que hai nos arquivos. E tamén recordar que tanto Manuel Beiras como Fraguas decían que eles realmente foron os que invitaron a Unión Radio a instalarse en Santiago. Pero canto Unión Radio, a empresa se instalou aquí, eles perderon o protagonismo total. Hasta o punto de que tuveron que pelear duramente para conseguir a retransmisión do Estatuto de Autonomía, buscar financiación, e realmente a xestión pasou a ser directamente de Urgoiti, que se instalou en Santiago e que estuvo aquí 6 meses dirixindo a emisora personalmente e xestionando. Evidentemente, a radio tiña moitos problemas en toda España para financiarse, pero sacou adiante un método fantástico e que aquí tuvo moito éxito, que foi a dos asociados a emisora. En Santiago chegou a ter máis de 8.000 asociados. É dicir, personas, e eu sei porque a miña familia pagou toda a vida a cuota á radio, eran 5 pesetas, que se pagaban e que te permitía asistir aos programas en directo, a emisión dos programas, e eso foi unha fonte de financiación moi importante. E a partir dos anos 50, a Tenda,
de aparatos, o famoso Superser, a línea blanca de cociñas e neveras, que encheu toda a ciudad da modernidade, desos aparatos, en donde os socios da emisora tiñan unha pequena rebaixa e onde foi absolutamente importante para a súa financiación. Hai que telo en conta porque realmente a emisora foi potente porque dependía directamente da empresa de Madrid. Non era como a da Coruña, Vigo, Pontevedra, que eran empresas asociadas. Eran familiares. Empresas familiares. E realmente a ser aquí sempre foi unha emisora moi cuidada nese sentido, non? Bueno, a programación da SER, de Radio Galicia, aparece desde o principio nas 6 emisoras que forman a cadena, en donde podemos ver o que se emitía. Eu tiña aí a programación do ano 33 para saber cal eran os programas de hoxe, pero hai moita documentación sobre eso, porque hai unha base documental moi importante sobre o que foi Unión Radio, non? E evidentemente unha historia local tamén por facer, moi importante, hai moitísimo e traballo un baleiro por terrible pola falta de grabacións. E tamén hai que explicar que a radio non podía gravar o que emitía porque non había sistema de grabación. A música se podía transmitir gracias aos discos de pedra que estaban aí e tiñan unha certa calidade, pero era moi difícil realmente facer unha grabación, a non ser que fose en disco de pedra, que só facían as grandes figuras da radio. Ramón Conde de la Serna, cando se iba de viaxe, deixaba un disco de pedra ca grabación de cada día para que, mentras ele iba a Bos Aires, poderan ir emitindo o seu programa. Pero, lóxicamente, nunha emisora local, ese sistema non se pudo emplear. E hasta despois de avanzados os anos 50, que se incorpora o magnetofón de fíos, non de cinta, de fíos, se empezan a facer as primeiras grabacións das que apenas nos queda nada. Eso é a triste realidade pola que realmente estamos ante un medio moi pouco documentado en canto ao produto, frente ao periódico, que vamos a hemerotecas, claro, moito máis efémero todo. Por eso o primeiro locutorio o locutorio provisional puxeron en San Domingos de Bonaval, porque ali ensaiaba a banda de música. Entón era o xeito de ter música, non? Conectaban ali o micro cando a banda de música tocaba e facían. Despois xa pasou a Praza da Universidade número 5 e despois xa nos anos 70 xa para baixo, para onde está actualmente, non? Aí na rúa de San Pedro de Mezonza. Hai unha pregunta por aí, creo, un comentario. Creo que era precisamente sobre isto que estabas a comentar. A antena estivo en San Domingos de Bonaval no primeiro momento, ali onde está esa praca, non? Na parte de arriba. Sí, non, ata hai cantos anos, Gabi, ata cando foi que se levou pro tambre. Seguro que se... Luís, tú sabes. Lembra mellor Luís, pero igual polos 70 ou así, non, antes. Eu creo que foi cando foi para San Pedro de Mezonzo a emisora, verdad? Cando foi para San Pedro de Mezonzo, debeu de ser cando a antena pasou de Bonaval para... Estuvo en Bonaval hasta os anos 60, pasou o Pedroso primeiro, e despois Tambre. Hubo cambio. Pero realmente a antena estuvo moitos anos aí. Os estudios estuveron uns meses en Santo Domingo, pasaron para a Plaza da Universidade, o que lle permitiu facer unha cousa asombrosa, excepcional, que mediante un cable de 50 metros poder retransmitir a misa en directo desde a capela da Universidade. Eso causou sensación porque realmente poderon facelo con calidad e con unha audiencia moi proclive a ese tipo de consumo. Eles a idea original de telo aí ao lado da Praza da Universidade tamén era ese carácter evangelizador, non? Que lle daban os galeguistas de espallar o coñecemento universitario, non? Naquela Galicia atrasada, analfabeta e tal, non? Estar perto, físicamente incluso, non? Eles estaban ca teima de buscar un lugar que estivera aí, e buscarnos xusto na porta, non? Na Praza da Universidade. Sí. Puedo, sí. Hai aquí unha pregunta. Pois que... Sí, ou Gabi, ou aquí. Sí, no, diga. Preguntaba que cando empezou a emitir en galego. En que ano empezou? Nunca emitimos en galego. Nunca. Como que non? A Radio Galicia non emite en galego. Pero hai informativos en galego nos anos 70. Quero decir,
non é o idioma da radio. Toda a emisión non. Non, nunca foi. As primeiras emisións da radio en galego, curiosamente, foron as da BBC de Londres, que en 1947 empeza a transmitir os programas para Galicia en galego, durante un tempo, efímero, uns meses, e despois, a partir de 1950, os programas de Sempre en Galicia e de Uruguai, das colectividades galegas, que tuveron moita importancia e que aún siguen emitíndose, que teñen unha historia moi importante, non? E tamén na emigración argentina, con 2 programas tamén que aínda continúan, moi importantes. Pero en Galicia, realmente, o galego chega ca Radio Galega, e o resto son pequenas incursións e moitas veces justificadas polas subvencións que dá a Xunta, vamos, hai que decilo. Nos anos 60 se facía un programa... Sí, fíxose nos 60 e nos 70 houve cousas. Sí, Con Ángel de la Peña. Radio Popular de Vigo foi a emisora que eu creo que fixo máis polo galego desos anos 70, e Víctor, que estaba ali, pode contalo, pero realmente foi o exemplo máis importante da presencia do galego na radio, pero no resto hai programas, efectivamente, pero casi residuales, non? Basilio Rogado falábame tamén dun programa que se fixera, aparte deste que eu coñecía o de Farruco, que eran como unhas conversas co veterinario, non un paisano que o veterinario lle dicía o que tiña que facer e tal, non que deso me falaras ti cando faláramos deso, con Basilio Rogado fixeran con Ángel de la Peña un informativo que se chamaba O Noso, que era un informativo en galego, pero Basilio Rogado era un tipo moi valente, moi bravo e con moito atrevemento, non? E despois xa houve outro que era un que facían os irmáns Albite, que baixo o rollo de que eran unhas crónicas locais de tal, se utilizaba o galego en determinados fragmentos do programa. Desas crónicas que les facían que eran crónicas así costumbristas. Ten importancia o que dices. Realmente os irmáns Albite fixeron unha tertulia radiofónica moi importante durante moitos anos, que se chamaba Café con Gotas, e que lle costou a vida a Jesús, que morreu a antena. É o primeiro caso que eu coñezo dunha persona que morra facendo o que lle gusta, que nese caso era radio, e que foi Jesús Albite a principios dos anos 70. Eu era simplemente facer unha observación ou un dato. O galego na radio aparece na República. Sí, aparece claro. En 1933. Na programación da emisora está Castelao, está Fraguas, está Alexandre Bóveda, está Luis Iglesias, con consellos de carácter dirixido sobre todo á poboación agraria, porque a radio, claro, ao ter a posibilidade de chegar a toda esa audiencia que non tiña que pasar pola lectura da prensa, sino que accedía a información e ao ocio, ao entretenimento, que era algo moi importante, e a figura do vello dos contos, ao que fixeches alusión, non? O vello dos contos é, como ti moi ben decías, a primeira gran figura masiva popular da radio, e eso todo era en galego. Viñan das Irmandades da Fala, estaba ali Manuel Beiras, estaba ali Angelito, era como lle chamaba a miña muller, porque era da familia, que era Angelito Fernández. Bueno, Angelito Fernández, a eso coñecino eu, ese é un personaxe. Sí. Pero claro, eu cando lle preguntaba, daba tamén eu que a miña tese de doutoramento sobre a lingua galega nos medios de comunicación, pois non se conservaba nada. É dicir, aí nada. Tampouco se conservaba moito na prensa. Eu recordo recoller do Faro de Vigo, por exemplo, das papeleiras de Faro de Vigo, fotografías de cando visitaba, pois eso, Carrillo, Vigo. Estou falando xa desa época e non se conservaba nada, imprimíase e logo tirábase. É dicir, a vocación de documentalista dos medios de comunicación aparece aquí, copia en grande parte de Le Monde, con informaciones, co periódico Informaciones en Madrid, que se preocupa con Juan Luis Cebrián de sistematizar e guardar a documentación para enriquecer despois a noticia, non?
Pero volvendo ao galego, na República sí o galego está moi presente. Sí, claro. Moi presente. Incluso hai o radioteatro en galego. En Radio Pontevedra, por exemplo, emitíase cos grupos de labor galega, que estaba tamén aí Filgueira Valverde, emitíanse radiodifusión en galego e teatro en galego. En Radio Galicia tamén, que estaban as Irmandades da Fala detrás, o bello teatro das Irmandades da Fala, onde se formou o vello dos contos. Eso a mí contábamo o vello Beiras e o vello Antonio Fraguas cando aínda tiña memoria disto. E o propio Filgueira no tema da radio. A Fiestra Valdeira de Rafael Dieste emitiuse radiofónicamente en Radio Pontevedra, que eran emisoras privadas e que despois se iban emitindo acolléndose ás propostas que facía de unificación asociada a Unión Radio. Pero galego ven de aí, o que pasa é que a guerra... Sí, truncou todo, claro. E a partir dese momento o galego aparece xa na radio pois como pingadelas, programas culturais isolados. Eu entrei na radio na cadena SER con Palmeiro, con Basilio Rogado, e non nos deixaban facer o programa que se chamaba Entre Nosotros con María Teresa Navaza, non nos deixaban facer en galego. Bueno, pois porque había moitas. Depois de súpeto, pois aparecía a Radio Nacional de España con aquelas iniciativas que facía bueno, o meu Alzheimer xa non dá para moito máis, xa acabei a emisión. Cerro a emisión, xa parezco Fraguas. Más preguntas? Hola, solamente un comentario cortito. En la radio no hay grabaciones porque las cintas eran carísimas. E reciclábase todo. No se reciclaba, no, se borraban. Xa. Cuando enviaban de Madrid con las novelas, las radionovelas, muchas veces intentaba la emisora quedarse con las cintas, pero las reclamaban. Y las que había en la emisora, que eran propias, esas, después de cada emisión, había una especie de plancha, que era como una plancha que se enchufaba, era magnética, entonces se pasaba por encima de la cinta y se borraba y volvía a utilizarse. Cuando se empezó, digamos, a crear el archivo sonoro, fue con el invento de las cassettes, que eran unas cintas muy baratas, que duraban 1 hora, 2 horas de grabación, y entonces ahí sí que se empezó a grabar. Me acuerdo yo cuando venía Paco Umbral, cuando venía Torrente Ballester y no sé qué, pues que se le hicieron muchas grabaciones que tienen que estar en el archivo de Radio Galicia, supongo, porque esas había durante todos esos años se grabaron y se guardaron. Ahora, ¿dónde están? ¿Quién lo sabe? Sí, é moi curioso porque incluso as cassettes, non? Que un cree que as cassettes teñen unha duración longa, non? Eu agora, por exemplo, que este material que o recuperei, pois eso, moitas das conversas eran do ano 2000 e algunhas estaban desmagnetizadas, xa. Conservadas nunha oficina, nun sitio, sabe? Non nun sitio así húmido, nin lóbrego, nin tal. O sea, unha cousa que realmente me fixo lembrar, claro, o efémero que é todo isto. Mesmo unha cassette, claro, era unha grabadora dunha cassette normal e tal. E iso pasa moito. É unha mágoa que non haxa máis cousas. Eu isto que decía Luís recordo, pero tamén coas cassettes. O sea, chegabas e ibas a... As cassettes tamén reciclábamos, pasábamolas por riba daquel maquinillo. Ibas a sair a unha rolda de prensa e te ibas. Daba igual o que houbera ali. Unha entrevista con Fraga, unha entrevista con Beira, da igual. Non había un volcado daquelo, non. Somos moi pouco civilizados neso ainda. Sí. Seguro que sería un tema presupuestario, como dice Luis, porque además muchas de las cintas para hacer las ediciones de los montajes de audio se cortaban y se pegaban. Entonces me imagino que habría en muchas ocasiones que tampoco resistirían muchos más pegados de los que hacían para esos montajes. Pero yo me gustaría que hicieras una reflexión un poco sobre el futuro, un par de cosas. Estamos hablando del nacimiento de la radio, del tema de la radiofrecuencia, de un tipo que se dirigía a muchas personas y que lo hacía a través de ese método. Pero en los últimos años la radio ha cambiado mucho, ha perdido dos condiciones fundamentales del medio de comunicación. Uno, el hecho de que sea un tema efímero, que en cuanto salía al aire se perdía, y otro, que tuviera una duración limitada, que podías hacer radio durante 24 horas, pero no más. Ahora resulta que tenemos múltiples emisiones y capacidad para
para reproducir los programas en más de una ocasión. Un programa local puede reproducirse cientos de veces, alguna cuestión local puede reproducirse cientos de veces a través de los medios digitales. Entonces, primero, ¿cómo veis el futuro de la radio en esa emisión de radiofrecuencia? Y segundo, también, pues, ¿qué esperáis para el futuro en este crecimiento progresivo de la escucha de audio, de podcast, del contenido de sonoro de audio? No sé si puede seguir creciendo de una forma exponencial como lo está haciendo hasta ahora, o tendrá su parón y seguirá. Bueno, ¿cómo veis un pouco estas dos partes del futuro que le tocan vivir a la radio? Eu creo que a radio ten que convivir evidentemente con esas novas plataformas e eses novos medios. Decíao antes, non? Que eu tamén penso que a radio ten que saber adaptarse e ten que saber aproveitar isto como unha oportunidade, non como unha ameaza, senón como unha oportunidade, non? De maior difusión, de maiores medios para poder chegar a máis xente. O que ti decías de que antes a radio era o escoitabas a 1 da tarde pois calquer programa, ou xa non o escoitabas. Agora podes facelo cando ti queiras. E eu creo que eso temos que observalo como unha oportunidade. A mí me parece que a radio por eso ten moito futuro, si sabe apoiarse nas novas tecnoloxías, nas novas formas de difusión do audio, non? Sí, eu quería dicir que a radio ten moito futuro. Fai uns anos eu publiquei un libro que la radio é un medio con futuro, por unha razón fundamental, porque é un medio tecnolóxico, un medio que está a última en avance tecnolóxico frente ao periódico, que é un medio máis tradicional, non? Pero hai que decir que é o único medio de comunicación que nos últimos 30 anos mantén a audiencia. A penetración da radio está nun 62% desde fai 30 anos. O periódico vai en caída absoluta, en caída libre. A televisión está caendo desde fai 10 anos. O único medio en ascenso é internet. E a radio mantén o seu nivel de penetración desde fai 30 anos absolutamente inmóvil. Tuvo un problema moi gordo, anos atrás, que foi a perda da audiencia xuvenil. Pero justamente isto é o que está compensando os novos medios tecnolóxicos, fundamentalmente a radio online. Por que razón? Porque se situou aí de maravilla. A radio está vivindo un momento absolutamente dourado. A radio en internet permite romper co territorio. A radio estaba limitada porque a concesión era para unha cidade ou para unha determinada zona xeográfica. A radio se facía para todo o público, para xente moi heteroxénea. Ahora estamos nunha radio de ámbito mundial, de forma que unha persona que vive en Nova York pode escoitar unha radio local de Bertamiráns ou de Santiago, e ao mesmo tempo, no momento en que quere, elixe a hora de escoita, pode acudir a unha biblioteca virtual en donde está absolutamente todo, e, ademais, permitiu o nacemento da radio temática. O sea, hai emisoras de radio impensables. En España hai máis de 30 emisoras que só falan de, por exemplo, as máis famosas, estas das olas, de surf. 32 emisoras de surf, que van dirixidas a persoas que o único que lle interesa é eso, e que teñen aí a programación con horarios de olas, temperaturas de agua, estado de todo, non? Bueno, emisoras de axedrez, emisoras super, hiper especializadas, e que, claro, como o nicho de mercado é tan amplio, como o ámbito de cobertura é tan amplio, inda que teñan 10 ou 20 aquí, van a sumar unha cantidad moi importante. Eu conto sempre unha anécdota que vivín personalmente dun alumno meu que puxo en marcha unha emisora para diabéticos en México. Fai xa 18 anos. E morreu de éxito, porque realmente, aínda que conseguía moita publicidade, o problema que ten ese tipo de emisión é que tens que contratar un ancho de banda que a partir de 1000 oyentes en simultáneo é carísimo. E aí foi onde realmente fracasou, porque non foi quen
de crear o sistema de xestión desa emisora. Bueno, os radios para enfermedades hai para absolutamente para todo. E iso é radio. E logo está, lóxicamente, ese formato revolucionario que é o podcast, que está tendo un éxito con millóns de descargas diarias en todo o mundo. E iso é radio, é máis que palabra. É palabra, música, efectos, música. O sea, todo o que é a linguaxe da radio. Entón, eu creo que o futuro podemos estar tranquilos porque eu creo que é un medio absolutamente consolidado. E curiosamente entronca co pasado, o futuro. O sea, eu creo que está moi ben sellado. O futuro dos podcasts pasa por un volver aos guións coidados, o que facían os pioneiros, a coidar moitos guións, o primeiro plano, o segundo plano, os efectos sonoros, o ruideiro, non esas figuras que conseguían trasladarte, non, e evocar, porque o poder evocador do son é realmente extraordinario. Eu creo que moito do futuro que ten o podcast, hai podcasts agora mesmo que alucinas, o sea, con como están montados, como están creados, que quizás pasa tamén por un volver a unha innovación, a unha creatividade que ao final nos entronca co que foron os orixes da radio, co que facían no Teatro do Aire, non? O que facía Dylan Thomas. Eu recórdome cando rematei a carreira no Reino Unido, eu cando descubrí un guión que escribe Dylan Thomas, o poeta, para BBC, que además ten unha historia do carallo porque o perdeu nun taxi unha noite, despois, bueno, tuvo que tal, é unha historia que se chama Baixo Bosque Lácteo, non? Que nos fixéramos unha adaptación radiofónica, unha cousa moi libre, aquí no Festival de Teatro Universitario en Compostela, que viñera Roberto Vedal Bolaño e díxome, tes uns collóns. Eu quedei así, non sabía se era bo, gracias, ou dicirlle, pero, non, que tes uns collóns levar a radio a Dylan Thomas. Claro, Dylan Thomas é un pope da radio. Este tío, o que el fai é simplemente contar o que soñan nunha aldea, Jaregu, alá en Gales, cerca de Cardiff, o que soña a xente dese pobo, non? Pero claro, con a linguaxe poética, non? E incluso ilo interpreta na BBC, unha montaxe de Dylan Thomas aí espectacular. E eu creo que temos que volver no mundo dos podcasts, e de feito se está volvendo. Os grandes podcasts pasan por ser obras destas, nas que hai enxeñeiros de son, na que hai actores e actrices, na que hai xente que controla de escenografía, que controla de como se fan as paisaxes sonoras, e eu creo que aí se poden conseguir que as ferramentas tecnolóxicas que temos e que realmente o que buscamos é o mesmo que se buscaba nos anos 30, que é que che conten unha boa historia, que ao final é algo tan básico como eso. Bueno, unha última pregunta, porque estamos xa nas 9. Hai que irse. Non hai problema. Sí. Neses comentarios que tiveche, os persoeiros vellos, por decirlo de algún tempo, o consultorio de plagas do campo de don Luis Iglesias, que así como se chamaba o programa, falaba en galego ou en castelán? Eu supoño que en galego, pero non o sei. É que non se preciaba don Luis de falar en castelán, sendo incluso presidente do Seminario de Estudos Galegos. E nas súas clases, na súa fala e tal, nunca se destacou, nin na súa escrita, tampouco. Por iso, a mí chama... No, moitas das conferencias que se dan a través de Radio Galicia, incluso pro-autonomistas, se dan en castelán. Sí. Algúnas se recollen na prensa da época. Non teño dúbida ningún. E logo, bueno, falar de Aló París, que era un programa tamén en galego, de mitade dos 50, e a importancia da radio para as asociacións culturais emerxentes nos anos 60, que ao menos conto 5 ou 6, é dicir, desde Franco Grande con Xoana Torres en Vigo, na Asociación Cultural de Vigo, o Ateneo de Pontevedra, os culturalistas católicos de Lien no Ateneo de Pontevedra, o Facho Manolo Camaño, e en Lugo o Círculo Cultural Valle Inclán. Tamén tiña un programa e con bastante extensión no tempo, con bastante énfase, e bueno, non sei se Antón Luaces en Coruña tamén tivo, antes, entre os 60 e os 65, algún programa tamén en galego de radio. Bueno, no caso de hai que facer realmente unha excepción con respecto aos documentos da radio con Radio Nacional de España. O arquivo de Radio Nacional de España, a Radio Nacional, pola súa capacidade, gravaba absolutamente todo. Nos aquí no Arquivo Sonoro de Galicia
temos prácticamente todas as emisións que se fixeron desde os anos 47, 48 hasta o ano 80, hasta que realmente morre Radio 4. E está todo clasificado, é un documento valiosísimo, e evidentemente Radio 4 emitiu en galego durante varios anos, antes que a Radio Galega, e hai evidentemente nesa colección que está disponible incluso en rede o que o material que hai aí no Consello da Cultura, no Arquivo Sonoro de Galicia, e é moi importante. E un pouco ao fío do que ti dixeches, eu quería recordar a importancia que tuvo nesta ciudad, en toda España, baixo o franquismo, a Radio Internacional. É dicir, como a radio foi o medio que permitiu contrastar a información oficial e recibir pois esa información que non nos daban os partes sobre o que acontecía en España, con diferentes visións, con diferentes sesgos. Non ten nada que ver a información da BBC que a información da Radio France, ni con a información do que é a Radio Pirenaica, que tamén foi moi importante, porque, bueno, eu de neno o vivín, eso de escoitar co meu pai a radio todas as noites e cando acabábamos a amenaza de non digas nada que levas unhas hostias. É dicir, eu recordo aínda nos anos 60, 70 como as calles de Santiago estaban cruzadas desas espirales de ferro que servían de antena para poder escoitar a Radio Internacional. E dicir, eso realmente tuvo unha importancia moi importante na audiencia, non? E, lóxicamente, esa radio con censura do franquismo é unha radio resesa, unha radio que ten moitas dificultades porque mata a esencia da radio, que é contar o que pasa hoxe, o que está pasando. Na radio do franquismo se poden pasar as cousas que pasaron onte, se pode ler o periódico, pero non se pode facer nada propio sin que pase censura, non? Eu teño anécdota tamén deses programas que, gracias a Basilio Rogado, daqueles xóvenes que nos incorporamos a Radio Galicia, con Raimundo Martínez Criado, que era un estudiante de COU, que facía estudiar comigo, e tiñamos que vir cada día aquí ao Salón Amarillo a que nos señaran o guión. O programa se rematou porque nunha das ocasións eu puxo un disco que era pouco antes de que den las 10 de Serrat, imaginadevos, e fun a fonoteca de Radio Galicia e non estaba o disco. Entón eu dixen, bueno, estos están desfasados, e o truxen da miña casa e o puxen. Resulta que había 9 discos absolutamente vedados na radiodifusión española, e unha era justamente ese, que é a historia dunha moza que se está vestindo na casa do novio para chegar a casa dos pais antes de que deran as 10 da noite. Bueno, o programa acabou aí. O sea, nos botaron da emisora e os dous nos fomos a estudiar xornalismo a Barcelona a ver se por aí podíamos facer algo máis. Bueno, pois se non hai máis preguntas, damos por finalizado o acto. Agradecemoslle profundamente a Ser Álvarez e a Aida Pena a súa presencia aquí e tamén prometemos complementar algo máis sobre a historia de Radio Galicia a través da emisora do Ateneo, de Radio Ateneo Podcast.